A Liga Galicia de Fútbol Gaélico é unha iniciativa deportiva popular de cinco equipas que queren competir e coñecerse a través deste desporto de raíz irlandesa. As equipas que compoñemos esta liga queremos recoller o mellor da tradición deste deporte, entendendo a actividade física como medio para competirvos, convivir, tecer lazos de solidaridade entre todas e todos os seus participantes, ben sexan xogadores, ben sexan xogadoras ou tamén seareiras. Que é un deporte moi de irmandade, un deporte que surdiu pois por un sentimento nacional en Irlanda. A Liga Galaica ten como objetivo inicial, desde un punto de vista, popularizar este deporte, ¿no? E ao mesmo tempo tamén serve para tecer e reforzar os lazos de irmandade cultural que existe con Irlanda e con todos os países de raíz cultural céltica, como Galiza, ¿no? Este xogo, identificado como un dos símbolos nacionais de Irlanda, foi mesmo prohibido durante un tempo por Inglaterra, mas o seu crecemento foi exponencial até converterse no desporto máis practicado na illa. Mas neste tempo o fútbol gaélico non renunciou á súa natureza popular, e os xogadores e xogadoras deste deporto non son profesionais. Xogan por placer e pola honra de representar os seus condados. Un desporto que ten un terceiro tempo, no, despois de xogar, o rival non é un inimigo, é un amigo máis. A equipa de Lugo xurdeu vinculada á cultura do país, que, bueno, un local social que hai ali en Lugo, que ten, bueno, o noso centro social chamase LAR. Logo, bueno, os adestramentos vai vindo xente así moi variável, non? Hai un grupo de 15 a 16 persoas que acude sempre aos adestramentos e logo hai xente que ven a probar. Pásase moi ben, coñeces novas persoas, novos lugares. Nos queríamos de engadir un punto máis a este desporto e facelo, pois, non segregacionista. Tamén isto contribúe a normalizar as equipas mistas, como xa se ten feito, pois, noutros deportes, non? Somos unha liga mista, pequena aínda, mas que aspira a crecer e estenderse como unha rede por todo o país. Cada semana centralizaremos a competición nunha cidade ou vila, tentando que coincida con festas e celebracións para promover as nosas actividades e dar a coñecer este deporte. O prazo de inscripción na Liga comeza esta terza feira e remata o 25 de setembro. Non o perdas, a Liga Galicia está por comezar.